pero este ven de África, onde din que se contan os mellores contos. Allí que falan en africano, como non sabemos, preparamos... Os nosos aplausos de hoxe van para os contacontos, todas aquelas persoas que dedican parte do seu tempo a facer rir, sonrir e entreter aos máis pequenos grazas á única axuda dos libros. As palabras érase unha vez provocan aínda numerosos efectos e sentimentos en pequenos e maiores. Todos preparados porque vamos a cantar y muchas mentiras vamos todos. Os contos fan soñar e trasladan aos nenos a un mundo cheo de aventuras e fantasías, un mundo inimaginable onde a imaginación ocupa un lugar indispensable. Son, sen dúbida, algo moi importante, xa que desenvolven a súa imaginación, potencian as súas capacidades, os axudan a conciliar o sono e, ademais, introdúcennos no infinito e rico mundo da literatura. A Fundación Caixa Galicia organiza cada martes na súa biblioteca de Santiago de Compostela unha sesión de contacontos onde ao longo de case 2 horas os pequenos da casa acompañados dos seus pais gozan de numerosos contos e historias onde as risas, as cancións e os gritos precedidos pola emoción fanse presentes en todo momento. Pois espero que sí, hai xente que xa ven aquí a Cotío, que xa son persoas regulares da biblioteca, moitos rapazes que xa son habituais, entón sí que se nota xa unha certa complicidade, e outros que non, que veñen por primeira vez, pero vaya, eu espero que sí, que o pasasen ben. De alguna maneira, pois propicias que eles creen, non? Que eles creen mundos, tamén que fíen as palabras, que fan as súas narracións mentais, non? E ao mesmo tempo, pois contas cousas de outras culturas, con certo contido tamén. Pero aquí non só se diverten os pequenos da casa, os seus pais faino tamén, incluso en moitos casos, máis que os nenos. Al fin e al cabo, esta actividade supón unha volta á infancia. Sí, moitas veces porque tamén non somos conscientes de que os nenos non veñen sós, non veñen coas nais ou cos pais, e tamén para eles pois é interesante pasar un bo tempiño co neno ou coa nena e disfrutar, e tamén de alguma maneira que lles quede o conto, non que o vexan como algo superficial. Iso tamén está ben, non? Porque hai cousas máis cómplice, porque claro, a persoa que conta o conto pois xa está na idade adulta, non? Entón hai cousas máis de complicidade coa xente máis maior, pero sí, é para todos os públicos realmente. Paula é unha contacontos, encántalle ver gozar aos nenos grazas ás súas historias. Piratas, tartarugas, osos polares ou princesas son só algúns dos personaxes que pasan cada tarde polos seus contos. A todos os rapaces pequenos encántalles os contos. Estos poden ser fantásticos, de aventuras, de fantasmas, vaqueiros, piratas ou incluso animais. Sen dúbida a variedade tan grande que non habería espazo nin tempo para numerarlos. Os nenos son, ademais, capaces de contar e resumir a historia que acaban de escoitar, o que reflexa, sen dúbida, a importancia e o efecto que ten a literatura. Pues de mucha experiencia, de lo listo que era uno y de lo listo que era el otro. Y al final ganó una chica que vivía más allá de la última estrella. Os contacontos crean a través das palabras historias onde os máis pequenos escoitan absortos, ensimesmados, esperando o final, gozando de cada letra, cada palabra, cada frase e imaginando mundos descoñecidos para eles. Agora ben, se algo teñen claro é que todos os contos lles encantan. Sí. Que vos pareceu contar con eles? Sí. Pois mira, eu creo que fundamentalmente hai que ter moitas ganas de xogar con eles, non? De partir do xogo e tamén da narración, de contar un conto, pero tendo en conta eses elementos que son máis lúdicos, non? Para que eles o pasen ben e se lles pase o conto pois dunha maneira amena. Os contacontos fan sen dúbida soñar a pequenos e maiores, es que, como decía a obra do Principito,
todas as persoas maiores foron ao principio nenos